Ya saben que este año la banda de música de Chantada celebra o su 150 aniversario. O longo de todos estes meses continúan coa súa intensa actividade, pero cun aire especial dado o calibre desta celebración. Este domingo terá lugar o concerto e o xantar que cada tempada está dedicado aos socios que apoian este colectivo cultural de ampla traxectoria. Este ano temos a suerte de que se pode facer no auditorio, o tan deseado auditorio, entonces teremos o concerto que facemos, o concerto para todos os socios e para todos os achegaos e simpatizantes coa banda, pois será o domingo 21, este domingo 21, a unha no auditorio municipal. E a continuación teremos a comida, xa tradicional comida de socios, nos que tamén, o sea, poden vir os socios que xa veñen todos os anos, e poden vir socios novos, e sin ningún problema para pasar con nos a tarde, comeremos todos xuntos e despois sí que haberá sorpresas, tanto para a xente da calle que pase por onde temos a comida organizada, tanto como para eles como para os socios, porque xa que é o 150 aniversario, lógicamente sí que temos sorpresiñas, e sobre todo esos socios que siguen apoiándonos ano tras ano e que siguen creendo en que este pueblo necesita unha banda boa que creza cada vez máis. As sorpresas virán despois do xantar. O concerto é un acto aberto a todo o público a unha da tarde no auditorio. Animar a todo o mundo porque coa cuota de 10 euros o ano para facerse socios, pois bueno, animar a todo o mundo que é unha boa oportunidade para apoiar a banda e para neste ano que é o noso 150 aniversario, pois que podamos facer xa de cara a inverno o acto central que terá lugar no mes de novembro, eso seguro, pois claro, para poder apoiar un poquinho máis a banda, pois non sei, facerse partícipes e poder disfrutar con nós, pois do ben facer da banda e desa música que intentamos levar a todos os sitios, claro. Para conmemorar esta histórica traxectoria da banda de música, estáse a realizar algún traballo de investigación que culminará en algún tipo de publicación a finais de ano ou xa de cara ao vindeiro. Estamos traballando nelo. É complexa porque o feito de buscar tanto documentación antigua como xente que poda comentarnos e contarnos cousas de fai moito, moito tempo, pois estamos en busca de toda esa xente. Estamos facendo un traballo, sí que, polo miúdo, de peñarnos en contacto coas familias e con xente que sí que era afins á banda e que teñen historias vivas e moi importantes dentro das súas casas, para intentar, pois, por aí, facer un pequeniño documental. A idea é facer eso, pero bueno, isto vai a ser ao longo de todo o ano, o sea que entendo que hasta o ano que ven non salirá a luz. Antes chegará o concerto deste domingo, no que os músicos non defraudan e agasallarán os socios con pezas novidosas nunca interpretadas pola banda. Todo o que vamos a tocar é inédito, o sea, son cousas que estuvemos preparando para esta actuación, e vai haber de todo, vai haber música máis tradicional, vai haber música de compositores máis ou menos actuales, e tamén haberá algo un pouco máis cañero e un pouco máis dedicado para a xente máis nova. É un concierto recomendable para todo o mundo porque vai haber varios estilos.